A programación foi moi completa, gustoume moito os concertos que houbo, tiveron en conta moitas categorías, pois a xente nova, os nenos. Moita xente, sobre todo o sábado, e en general moi ben. Temos queixos de todo de Galicia, tamén de España, e desta forma dáse un valor añadido. Tamén é unha forma de enseñar a cultura dos distintos sitios. Moita diversidade de queixos e variedades, pareceme interesante. O que ven sendo o recinto do queixo, ter 80 expositores por primeira vez. Este ano notouse moita máis multitud que nos anos anteriores, xa o sábado foi como un domingo dos outros e este domingo multiplicouse por 3, a verdad. Viñamos fai uns anos e a verdade é que hoxe é moitísimo máis grande, é impresionante, está moi ben. Por unha parte é genial, pero por outra que non nos dá tempo a comprar nin probar todos os queixos, así que imos ter que ampliar un día máis a festa do queixo. La experiencia ha sido muy positiva, es mi primera vez que vengo a la feria. No esperaba este volumen de ventas y este volumen de gente. Venimos de León y repetiremos seguro. Y con más porque hace rato que hemos vendido todo, porque se nos ha acabado todo el producto. Entonces estamos encantados. Pois, bueno, está todo buenísimo, encantoume tamén probar todo tipo de quesos, non sei, comprei xa, o sea que daqui non salgo sen nada. Como veciño de Arzúa, moi orgulloso desta festa e desta edición en concreto, porque foi moi participativa e porque foi pois unha festa por todo alto. Vese que foi máis para o pueblo, que puido a mesma xente do pueblo disfrutar máis da festa, porque puido acceder aos concertos e estar un pouco máis libre de todo o mundo. Moi ben, moi bonito, moi ben, moitísima xente. Alegrome moito de haber vido. Foi unha maravilla este ano, así que encantadísimo de estar aquí queixeando como sempre.